Punto número 3, expediente 121. Preocupados por la situación política que se está a vivir en las últimas semanas, dende o Bloque Nacionalista Galego entenden que non se concibe que a actuación política se poida desenvolver dende a chantaxe, de aí que a descarten, xa que consideran que o que buscan non é bo para a veciñanza. En canto ás chantaxes que se están facendo por parte de alguna organización política, dende o BNG non concebimos a actuación política desde esa postura, desde a chantaxe, e precisamente pois esa actuación recurrir á chantaxe é o que invalidaría calquer tipo de acordo con as organizacións que a practican. Tamén hai algunhas persoas, algúns axentes que queren poñer ao BNG na palestra e que están aludindo a que nós teñamos que mover ficha nun posible taboleiro e dicir que nós non somos os actores protagonistas desta situación. De feito, estamos vivindo isto con normalidade, seguimos con o noso traballo asambleario diario en prol da veciñanza, de velar polos intereses do pobo de Boiro, e vamos a seguir facendo así. E, en todo caso, os interlocutores válidos do BNG de Boiro son precisamente os seus cargos institucionais e orgánicos e son sobre as decisións que se toman, que toma a súa militancia asambleariamente. Dende o BNG sinalan tamén que na investidura deron o seu apoio á candidatura do Partido Socialista como alternativa ao Partido Popular, sen que se deran ata o de agora cambios significativos para variar esa postura. Dende o BNG, a pesar dos erros que se puderon ter cometido por parte do Goberno Socialista, non vemos ninguna actuación que justifique que o PP poida volver á alcaldía. De feito, lamentamos profundamente que se dé esa posibilidade de que o PP, que a dereita, poida volver a gobernar no Concello de Boiro. Nós xa no seu día demos o respaldo ao Partido Socialista como unha alternativa a esas políticas de dereitas e entendemos que esta é a línea que debe de continuar.